A Xunta vén de realizar melloras no patio exterior da Escola Infantil Antela do Couto. O director xeral de Familia visitouna hoxe para valorar os resultados. É unha escola de referencia na cidade de Ourense, das máis grandes, das máis antigas desta cidade, na cal nos últimos anos fixemos unhas actuacións moi importantes de reforma do que era toda a escola infantil, co cambio da fachada, máis da cuberta, nunha obra pois de envergadura, pero quedou, cando fixemos todos aqueles traballos, quedaba, digamos, a guinda, que era cambiar as 5 zonas exteriores de xogo que ten esta escola, que é algo tamén peculiar, que en moi poucas escolas, eu creo que en Galicia moi pouquiñas teñen, que son 5 zonas diferenciadas de xogo. Paralelamente, comeza o curso escolar neste tipo de centros de 0 a 3 anos, no que novamente a matrícula é gratuita para todas as familias. Nunha etapa educativa que é fundamental, como sempre dicimos, porque é unha etapa na que entran aquí nesta escola infantil Antela e no resto de escolas de Galicia, pois entran con poucos meses de vida, totalmente dependentes no colo da súa nai ou do seu pai, 3 anos despois salen de aquí habendo aprendido a falar, a andar, a socializar, a ter contacto con outros nenos. Unha experiencia vital fundamental